A Consellería do Mar volve a mostrar o seu compromiso co cuidado do medio ambiente na recollida do lixo mariño. Dentro do plan Mar Limpo, a Consellería poñerá en marcha unha nova convocatoria para axudar a proxectos de colaboracións con ONGs e co sector pesqueiro no cuidado do medio mariño. As achegas cofinanciadas polo Fondo Europeo Marítimo e Pesqueiro teñen un orzamento de 500.000 euros para os exercicios de 2020 e 2021. O que busca é regular e colaborar co sector tanto na recollida activa como na recollida pasiva de lixo. Cando a recollida é activa, pois se lles pode financiar o día de traballo. Tamén procederemos pois a clasificar todo o lixo que chegue aos portos. Habrá contenedores específicos para o tratamento de ese lixo e, en definitiva, pois colaborar co sector, como vimos facendo, na conservación do noso medio ambiente. A conselleira visitou esta mañá a Illa de Arousa para reunirse coa directiva da Confraría de Pescadores San Xulián. Nesta visita, Rosa Quintana tamén adiantou a convocatoria dunhas axudas para a rexeneración dos bancos marisqueiros. A orde terá un orzamento de 300.000 euros. Se trata pois de unha axuda con fondos propios da Consellería para financiar a compra de semente e incrementar a produtividade daqueles bancos que teñan a día de hoxe falta de semente. Dende a Illa de Arousa destacaron a importancia que estas axudas terán pro sector. Regenerar as zonas é fundamental porque a nós principalmente temos moitas zonas que se perderon e hai nas que facer productivas. É dicir, non coas que temos xa nos chega, sino aumentar o terreno que temos, facelo productivo. E con estas axudas, pois, melloraremos a ganancia, a rentabilidade dos mariñeiros. É dicir, fundamental que nos apoyen, porque xa sabemos como estamos o sector se non nos apoian a facer estas regeneracións. Na actualidade, na ría de Arousa o banco máis productivo está sendo o dos lobos do Ulla, mentres que Cabío e o Boído están a ter máis dificultades. En canto á recollida de lixo, a illa foi un exemplo de traballo neste campo. Dende a confraría crearon unha páxina de Facebook para localizar e retirar os sargueiros das praias, chegando a recoller ata 2.000 kilos de lixo nalgunha semana.